As amas de casa amosarán nunha exposición o traballo feito nos seus talleres artesanais e culturais en Ribeira. Contarán con pezas elaboradas polo alumnado que se poderán ver no Museo Municipal dende o martes 18. A cultura segue a protagonizar as xornadas en Ribeira. Nesta ocasión, a Asociación Amas de Casa do municipio realizará unha nova mostra na que se exporán traballos realizados nos talleres artesanais e culturais que impulsa a entidade. A concelleira de Cultura ribeirense, Ana Barreiro, exemplificou nesta organización a fortaleza do tecido asociativo da localidade. Con esta mostra, que queremos? Pois pretendemos poñer en valor toda a actividade que se fai dentro da Asociación das Amas de Casa, que vai moitísimo máis alá pois, de voluntariado, de colaborar nas campañas de Navidad, na Fiestra da Cultura, un montón de actividades, incluso tamén solidarias. Esta mostra pois, é outro exemplo máis do que se fai dentro da asociación. Polo tanto, pois, parabéns por esta inauguración que vamos a ter o día 18 a 1 da tarde no Museo Municipal. Convidamos a todo o mundo tamén desde aquí que se achegue, despois habrá un pequeniño ágape. A presidenta das Amas de Casa, Puri Cores, agradeceu a colaboración do Concello e afirmou que a asociación desenvolve un elevado número de talleres. Este certame para nós é moi importante no sentido de que todos os alumnos que van ás nosas actividades, tanto de palillaje, de vainica, de calceta, de costura, fan un traballo moi bo ao longo do que é todo o ano do curso. Isto é un pouquiño para que a xente vexa que nós seguimos mantendo a tradición dos nosos ancestros, que agora non se ve tanto como é o palillaje, que xa sabes que é un pouquiño máis escaso, e nós seguimos mantendo. A calceta, que tamén é algo que as nosas nais facían moito, e, por exemplo, xa son negada para elo, pero, bueno, que sigue facéndose. Afirmou que é unha exposición moi bonita, onde os case 200 alumnos e alumnas amosarán o seu traballo ao longo da duración dos talleres. Onde se ven cousas moi valiosas e moi espectaculares, todas feitas á man, e como non agradecelle aos profesores destes cursos, así como aos alumnos, a cesión deses traballos para que nos podamos expoñelos, como decía a señora consellera, o vindeiro día 18 a 1 da tarde. Vamos a estrenar hoxe tamén a inauguración do Arte Mar, pois parecenos tamén unha mostra moi acaída, porque é algo que se fai artesanalmente, que se fai coas mans, e bueno, pois ven a complementar un pouco esa feira de artesanía mariñeira que temos hoxe, que empeza hoxe no noso concello. Isto sería despois, pero bueno, é un complemento máis, unha mostra máis das cousas feitas coas mans e feitas artesanalmente. A exposición inaugúrase o vindeiro 18 de agosto e permanecerá no Museo Municipal ata o 15 de setembro.